5 das 11 persoas detidas polo alixo de cocaína incautado o pasado mes de setembro na Pobra do Caramiñal foron postas en liberdade a raíz dos recursos de defensa, todo por orde da Audiencia Provincial da Coruña. A decisión adoptouse tras estudar os recursos presentados polas defensas dos investigados, que solicitaban a súa posta en liberdade mentres continúa a investigación xudicial. Os feitos están relacionados coa incautación de 3.650 kilos de cocaína. Os 11 detidos ingresaron no centro penitenciario de Teixeiro por orde do xulgado de primeira instancia e instrución de Muros. Entre os que permanecen entre reixas, 3 deles terían viaxado desde Sudamérica no narco submarino que transportaba droga a través do Atlántico. Outro dos investigados continúa en prisión por presuntamente organizar a saída dos planeadoras encargadas de recoller a mercadoría en alta mar e achegala á costa da Pobra. Ademais, seguen detidos 2 veciños da comarca, un da Pobra e outro de Ribeira, relacionados coa loxística terrestre tras a descarga. A investigación permanece baixo segredo de sumario desde o ingreso dos detidos en prisión. As defensas alegaron indefensión ao asegurar que descoñecen os cargos concretos que se lles imputan e tamén denunciaron a falta de resposta xudicial e peticións relacionadas coa devolución de efectos requisados.